Bueno, gracias por vir aquí. A verdad que casi estamos 5 ou 6 en familia, 3 obligados. Pero bueno, para min era casi un regalo, non? Estar entre xente que aprecio en algo tan novo para min como a presentación de un libro, non? Un libro que se leva rodado uns meses, pero que ao final, por diferentes cuestións da editorial e demais, pois non se fixo a presentación hasta ahora. Ademais, teño a gran sorte de presentalo en esta librería, non? Que non é o mesmo que un almacén de libros, para min, que eu que non son daqui, caín aquí en Vigo e caín nesta librería, pois é un pouco, ao final vivo aquí na rúa na peatonal, e tive a sensación desde o primeiro momento que caín aquí que era unha librería con libreiros, non? Que é moi diferente, non? Ao concepto dese almacén de libros no que hai libros sin máis, non? Entón, para min é unha doble sensación agradable. Por un lado, presentar o libro e outro, presentalo aquí, non? Que nunca me imaginei deste lado do mostrador desta librería, non? E normalmente nas presentacións, pois, o que falábamos estes días con eles, pois suele haber alguén que a xente que está presentando o libro. En este caso, como a editorial está cambiando, se está integrando con outra, pois está fusionándose con outra editorial, pois, por máis que sexa, me comentou a posibilidade de vir solo. Eu dixen que non tinha maior problema, tampouco me importaba demasiado, porque sabía que iba a estar en familia. E un pouco o que busquei foi a forma de encauzar esta media hora de conversa con vos, máis alá da novela en sí, tamén falar un pouco do que me levou a escribila, porque ao final acababa vendo que a xente que me coñecía ou que leía o libro ou que me escribía e que non me coñecía redundaba sempre máis ou menos na media dúcia de preguntas que iban encauzadas máis ou menos todas nos mesmos tiros, non? Sobre todo a xente que, como veía que eu non viña dese ámbito, non, das letras, pois me preguntaba interesada por saber en que momento, joder, pois decide alguén tomar a decisión de plasmalo en un libro e chegar a materializalo, non? Entón, para que me fora a mí máis doado de enlazar un pouco esta media hora de conversa e para que a vos non vos resultase tan tedioso, o que fixen foi un pouco esa media dúcia de preguntas ordenalas para que tuveran un pouco de línea para falar con vos, non? A primeira pregunta lógica que me fai todo o mundo a fai toda a xunta, pero para mí son dúas preguntas diferentes, non? Unha é que me inspirou a escribir e outra en que momento dou o paso a facelo, non? E para min creo que son dúas cosas moi diferentes. No primeiro dos casos, a verdade é que é un cúmulo de circunstancias, non? O que me acontece a min. Eu veño dunha aldea do rural da zona da Ribeira Sacra e veño de unha, como digo, dunha familia humilde pero non famenta. Desa familia rural na que en torno a esa aldea na que casi todas as historias son envoltas como un conto, tinguido de moita retranca, de moito trasfondo, e na que todas as anécdotas que se contan teñen ese tilde de conto, non? Nesa familia humilde na que hai esa forma de transmitir as cousas que vai máis alá de contar unha historia, non? Entón, a mí sempre me gustaba xuntarme éramos unha familia moi numerosa, como moitas das familias daquela época, non? Por parte do meu pai eran 14 irmáns, nese entorno rural, e era un momento casi que a mí me encantaba moito alrededor dese lume, non? Esas historias que che contaban, que eran historias desde os máis pequenos hasta as máis barbaridades máis gordas, que daba igual que hubiera un pequeno no medio que se contaba igual, era como sin filtro, non? Que hayan todas aí xuntas. Entón, ese afán por contar a historia de algunha persona da miña familia me gustaba moito, e sempre me marcou a min. E sobre todo esa forma de contalas, esa retranca que tiña algún, non? Que era como que estaba permitido falar de todo e que todo valía, pero que estaba en esa línea do humor, pero ao mesmo tempo contaba cousas realmente a veces duras e que nos afectaban, pero que, bueno, nos quedaba ese bo sabor de boca. A mí sempre me gustou moitísimo. A raíz de aí, é certo que eu despois, pois como nos pasaría moitos, hoxe en día probablemente estuveramos etiquetados na educación que temos agora, pois con un TDAH, con unha dislexia, co que sea, por aquel entonces supoño que era un mal estudiante ou inquieto, sin máis. O sea, e nunca cheguei a desarrollar esas ganas de botar para fora ese de plasmar ese momento, non? De plasmalo nun libro, e é certo que despois eu tuve a mala sorte, entre comillas, de na miña no meu rol académico dar con algún profesor que, bueno, entre eles de literatura galega, recordo perfectamente en COU, unha profesora que era horrorosa
e que se eu xa tiña dudas de si sabía ou non sabía plasmar algo nun papel, pois era terrible, o sea, chegou a era ese loita entre os dous, no que eu tiña unha forma de ver a literatura moi diferente, que probablemente non tiña nin idea, pero non me gustaba como ela me daba clase e entramos en esa espiral que o que provocaba en min era o rechazo, non? De feito, recordo que provocou incluso en min momentos de carraxe hacia ela, non? De querer esa vinganza. Recordo que casi lle foi a decir aos meus pais que tiña que aprender todo e que ao final, pues que, bueno, que se querían probar sorte conmigo en selectivo, pues que a vida me poñería no meu sitio, non? Entón era un pouco como... Recordo perfectamente que fui a selectivo e saquei un 9,75 en comentario de texto en galego, non? Entón volvía para casa como dicindo, oye, hostia, igual tan equivocado non estou, non? Era... E volves outra vez a darlle voltas e intentar querer escribir algo, non? Bueno, pasa o tempo e por circunstancias da vida acabou sendo, fun aquí en Vigo mestre de infantil, de primaria e de secundaria e volvo a recuperar esas ganas por contar as cousas, por plasmalas e máis alá de contalas tamén, ao final chega un momento que diferencias entre plasmalas e tal e transmitilas, non? E te das conta de que non o faz tan mal de transmitir as cousas e entón volves outra vez a darlle voltas e a pensar en que, joder, que mellor non é mala idea tampouco plasmalas e escribilas, non? Pero todo che parece un pouco complicado. Pero pouco a pouco pasando esos pasos, a pesar do meu escepticismo, que algún que está por aquí o conoce, e do meu pragmatismo e da miña cabeza cuadrada, pues vou dando pasos, axudado por moita xente, e decido empezar a materializarlo de maneira pequeniño, non? E un pouco a miña maneira. E o primeiro que fago é, recordo perfectamente, xusto antes da pandemia, decidín escribir unha carta ao director dun xornal dedicando ya a unha persona que lle teño moitísimo aprecio na vida, non? Unha persona que para mí foi meu pai, meu avó, todo xunto na mesma persona, non? E a deixo caer aí e a miña sorpresa é que recibo chamadas de xente que o coñece e que dice, joder, en moi pouco texto, joder, me chegou moitísimo dentro de todo esta que escribiches, non? E quizás ese primeiro punto de inflexión que me dice, joder, pois a mellor probo, non? O sea, é un pouco como que nos plantexamos moitas veces o dar ese paso, non? E xusto a empezar a pandemia se xuntan xa moitas cousas e sobre todo unha principalmente que é o ter ese tempo libre e hai un momento no que, como diría un que está por aquí, as cousas non pasan por casualidade e hai un momento no que estou, como estamos todos en esa época na que empezamos a ter reunións por Zoom, por Teams e demais, e hai un día en que me fai ese clic e estou nunha reunión por Zoom e estamos eu ahora mesmo me dedico ao mundo da xestión deportiva e estamos falando entre varios de diferentes países hispanofalantes, de como van as cousas e demais, e nunha das esquinas hai unha persona maior argentina e salen os meus prejuicios dicindo isto vai empezar a falar e a tío moi calado, co seu mate nunha esquina, moi maior e mentras os demais xóvenes, entre comillas, non? Éramos un cúmulo de ideas dicindo, pues yo creo que a corto plazo deberíamos de poner esto, yo creo que dentro de unos meses la mejor solución, o tío estaba calado na súa esquina e casi se reía, non? Co que comentábamos. Cando levamos un rato, tío puso o botón para levantar a man, tío pega un sorbo o mate e se queda mirando para nós e dice, mira, eu creo que o problema de todos vos que estades aquí é que non sodes conscientes de que el día menos pensado es hoy e cando lo entendáis haremos algo. O tío se muteou nos quedamos un pouco como, joder, como con ese latigazo, non? De decir, hostia, bueno, pasa ese zoom e tal, e pola noite, pues evidentemente che quedas a frase e dices, joder, tío, non toda razón do mundo, tío, está da volta a media, e é algo que se pode aplicar absolutamente a todo, non? E ese momento, no que dices, joder, si teño as ganas, si me apetece, é dicir, pois, como decía nunha película que era A cambio de nada, sempre logo e logo nunca, non? Sempre te saídes, bueno, pues doulle, non? E un pouco que me moveu a min e o que creo que podría mover a moita xente a facer cousas que non fai simplemente porque o mellor a balanza entre as ganas e as excusas está aí no medio no equilibrio, non? Entón, a raíz de eso, a moita xente que me preguntaba, bueno, pero tiñas outras ideas na cabeza ou foi esa sola e a raíz de aí pois xurdiu ou o que sea, non? E eu sempre les digo que, bueno, que evidentemente cando tes ganas de facer algo, de escribir algo, lóxicamente non tes unha sola idea na cabeza, tes moitas ideas, non? E moita intención de cuspir moitas cousas, non? Pero é certo que había varios problemas ou varios inconvenientes e un deles era que tampouco unha cousa que tiñas ganas de escribir, outra cousa que te planteas algo moi extremadamente ambicioso, non? Entonces,
había por un momento me daba a sensación de que o mellor era mellor contar unha historia máis grande e non o descartei. Nese momento hai un compañeiro de facultade que é Rodrigo Costolla, que empeza a escribir unha literatura histórica sobre Cristóbal Colón brutal. Entón é un pouco que te fai outra vez pequeno e que dices, joder, que este tío está xogando unha liga e estudiou comigo e, sabes, tampouco ven das letras, non? Entón te amilanas un pouco, pero dices, bueno, o mellor non é o momento de contar esas cousas, non? E hai un momento no que sí que volvo a darlle a outra volta e entendo que o que realmente quero contar non é exactamente a historia en sí, sino que a historia non sexa o principal dentro do que quero contar, non? Estábamos o luns aquí na presentación de Leticia Costas e me sentí identificado cando ela decía que algunhas veces costa traballo poñer unha etiqueta ao que escribes, non? Decir, pois non sei se estou escribindo un thriller, decía ela, ou novela negra, ou tal. Eu tive en claro desde un principio que había unha etiqueta que sí que me gustaba, que escoitei unha vez, que se adecuaba ao que eu quería facer, que é a sinxeleza aparente. É dicir, algo que aparentemente dices, joder, que fácil, pero hai que facelo. E é algo que o que, bueno, pois a día de hoxe un pouco redunda no que a xente quere chamar costumbrista ou demais, non? Que pasa nas series, que pasa nunha novela, que pasa nunha película, que te deixas levar por ela e que ao final casi che costa un pouco de traballo decir de que vai a historia, porque non eres capaz de decir de que vai a historia, non? Pero te foi levando, te fuches levando con ela e te acompañou. Entón entendía que era, para min, o meu momento vital, era moito mellor vomitar ou me limitase a hora de empezar a escribila porque me encontraba un pouco limitado, nunca mellor dito, a hora de intentar describir algo e ser moi puntilloso cas cousas. Non me interesaba especialmente narrar algo no que o principal fora a historia, sino que era máis ben todo o contrario. Me sentín tamén un pouco identificado con Leticia outro día cando decía que non lle gustaba especialmente entrar en demasiados detalles nin identificar con sitios, non? A mí me pasaba un pouco o mismo, supoño que se mezcla un pouco todo, non? Na novela tamén pasa, que non me gusta tampouco porque ao final, se alguén estuvo en algún sitio e eu estou falando del, implica que teño que facer un traballo considerable a hora de detallalo, porque sempre habrá algún que diga, bueno, sí, lle faltou falar desto, lle faltou falar do outro, pero no meu caso era máis porque non era realmente o que me importaba. O que me importaba era que alguén pudera, que fora casi como un adhesivo, que pudera pegarse aquí, pero que pudera pegarse en outro lado, que eu estou falando dunha plaza e xa está, é unha plaza de pedra, non lle des máis voltas, non hai máis. O sea, o que importa é que te quedes co que estás sentindo e vivindo esa persona e que ti te sentes onde está esa persona, sin máis, e que te deixes levar por esa persona. Que si os que leichedes o libro vedes que en ningún momento falo de como son os personaxes, de como visten, que non me importa en absoluto, nin como son, nin como visten. E máis, quero que a persona que o lee poda ter esa flexibilidade para poñerlle a cara que lle dé a gana, para poñerlle a roupa que lle dé a gana e situarse onde lle dé a gana. E que unha plaza tan básica que casi ridícula, que unha plaza de pedra con un quiosco non pode ser máis costumbrista. Plaza, quiosco, bar e son as campanas. O sea, pode ser desde María Pita hasta a Plaza da Princesa ou a Plaza de Verdura de calquera sitio, non? E un pouco que se buscaba que o lector, ou a lectora en este caso, se sente a ler o libro e que se deixe levar e que cando se dé conta ni siquiera se cuestione como está o resto do escenario, que simplemente o vivilo, que lle poda tildar dunha maneira o escenario, que poda ver dunha maneira os balcóns, ou que poda ver como lle dé a gana a esa persona, non? Que no fondo acabe identificándose e que acabe sentindo esa sensación, non? É certo que despois a cada un tamén escribe un pouco como lle gusta leer, non? E a min non me gusta nada esa literatura, que respeto moitísimo, pero esa literatura que cae moitísimo en esos detalles, en debullar cada unha das cousas, non? En cambio, a mí me pon moi nervioso, porque ao final, pois é unha narrativa que me limita un pouco e que evita que eu poda pensar como é esa cousa, non? Eu sempre poño a mesma comparación ridícula, pero hai xente que se empeña en chamarlle a unha sombrilla, pois toldo circular portátil con tela e esqueleto metálico. Digo, joder, é unha sombrilla, non lle des máis voltas. E deixame estar na praia, e deixame disfrutar do momento do calor, e non me fagas pensar, porque xa entramos en que o mellor che digo que non todas as sombrillas son, tío, non, o sea, necesitaba un pouco ter a tranquilidade de poder
darlle a volta ao calcetín e cuspir o que levas dentro e non entrar en esos detalles, non? Entón, un pouco o por que eu escribo esta historia, ou máis que esta historia, este cúmulo de emocións que van enlazadas en capítulos moi pequenos, vai un pouco por aí, non? Porque ademais me gustaba, eu pasei un proceso, en este caso, unha das persoas que está aquí o conoce moi ben, pasei un proceso vital como pasamos moitísimos, que te fai reflexionar sobre moitas circunstancias da vida, e creo que me gustaba compartilo, non? Creo que era un pouco pechar ese proxecto vital no que hai un momento na túa vida no que ou polo menos o teu traballo vai encaminado aí, que despois o consigas unha outra cousa, no que empezas a diferenciar entre grandes obstáculos ou puntos de inflexión ou dar un xiro por un lado ou por outro, e me gustaba un pouco, é un pouco como reafirmarte, poder compartir esa sensación que levas dentro e poderla plasmar en un cúmulo de sensacións e que a xente o lea e se identifique e se mergulle en esa historia, me parecía un pouco para min como pechar ese círculo, non? E era a satisfacción de que o mellor outra persona que o lee, como ao final este tipo de historias costumbristas, entre comillas, non? Todos tivemos algunha situación similar, pois que ao final se sinta identificado e que lle proba tamén a esa persona, non? E que lle faga reflexionar, que depois que faga o que queira ca súa vida, non? Pero que polo menos, que cando menos, que lle deixe ese pouso e que lle faga seguir dando a cabeza unha vez que o pecha, non? A miña intención desde logo era esa, que houbera esa reflexión sobre os puntos de inflexión que podemos ter e que se dé a importancia que se merece a esos diálogos internos, a esa apertura, a cambiar un pouco o chip e non pensar en esa cerrazón, non? En liña con eso, é certo que hai moita xente que me pregunta canto hai de biográfico, non? Na historia. Por sorte ou por desgracia, canto máis vou lendo e canto ahora estou escribindo outra e xa vai case na metade. E canto máis volta ou canto máis escribo, máis me dou conta de que é imposible que non haxa pinceladas por todos os lados. O que pasa que é certo que moitas veces confundimos que algo sea biográfico con que sea unha historia real, que non é o mesmo. É dicir, eu creo que ao final en un libro, cando estás lendo, inconscientemente che costa non creer que non lle pasaran cousas similares a esa persona cando hai un momento no que a ti tamén che toca, non? Porque ao final, pois ou é moi bo actor esa persona, ou realmente cando toca determinados temas se vacía e o está transmitindo de outra maneira. Hai momentos nos que está contando cousas e hai momentos nos que se vacía e traslada, non? O outro día na presentación me chamaba a atención que le dicía que algunhas das cousas que mete no libro, lóxicamente, como que pois lle aconteceu algo parecido ao seu padriño, que morrera nun bar e tal. Entón, ao final, é imposible que momentos duros ou momentos especialmente simpáticos ou anecdóticos ou tal que che pasaran a ti, que non os deixes caer dentro dese texto, porque ao final é casi como te sintes ti máis cómodo, non? Que é ese momento no que te permites escudarte detrás de unha e dicir, bueno, soltar aí, non saben se é verdade ou non, pero aí me quedei moi a gusto, non? E ahora cando lees, o problema é que moitas veces, cando estás lendo algo de outra xente, te cuestionas e dices, hostia, pois igual lle pasou. E non é tanta broma o que está contando, non? E probablemente, como chega moito máis en profundidade e se recrea en contar esa anécdota, pois seguramente lle pasou algo así ou moi parecido, porque a verdade que está vaciándose, non? En ese sentido esa persona. E é certo que é casi inevitable, e hai momentos, xa digo, nos que ou ben porque che proe demasiado por mal, ou ben porque che satisface e porque che pasou algo parecido, é inevitable que non recrees algo que che pasou, porque no fondo, ademais, tamén é algo que é moi fácil de contar, porque che pasou, non? O pensaba cando pensaba en Costolla, en Rodrigo, dicía, joder, que difícil ten que ser contar algo de outra época da historia na que, joder, poñerte na pele desa xente é super complicado por moito que... Pero no fondo pensaba e decía, joder, pero son personas, o sea, son personas de 1400 como somos agora e ao final os sentimentos pues serán máis ou menos os mismos. Entonces a historia vai por un lado e o que é o visceral, pues seguramente hai un feixe de pinceladas e habrá nombres incluso que lle evocan a determinados sitios e os utiliza porque no fondo lle vai dentro esa... vai no corpo, non? A hora de escribir, non? Creo que en todos e cada un dos personaxes, porque hai xente que me pregunta se teño algún personaxe fetiche ou algunha predilección por algún dos personaxes dentro da historia, e eu sempre les digo que creo que en cada un dos personaxes nos que tratas dentro da historia que contas é imposible que non
non soltes algo teu, non? Ou unha vivencia que se tocara a ti, ou algo que viches ti e que yo poñas en boca de outro, porque é moito máis fácil soltalo. Soltou no él e aí vai, e pasou a él, pobre, mira. Pero é certo que con calquera deles, non? A miña idea a hora de poñer varias personaxes dentro da historia iba un pouco máis tamén esa liña, non? Na idea de que todos somos un cúmulo de personalidades que temos unha predominante, pero as outras non podemos ocultalas, están aí, e ao final se retroalimentan entre elas, se necesitan entre elas. Hai, no caso de Malin, pois evidentemente hai 3-4 personaxes que son moito máis potentes que o resto, pero entre eles se necesitan, se retroalimentan, non? E un pouco a idea que me gustaba reflexar, non? Que nos pasa no día a día, que moitas veces temos esa cerrazón de que temos xa creada a nosa personalidade e xira en torno a eso e non temos esa flexibilidade de decir, bueno, xira en torno a eso, pero hai máis cousas, non? O sea, entonces me gustaba presentar eses 3-4 personaxes, que no fondo son 3, e o Pablo Casicóloga, que é un pouco a su propio ego contra él, pero os outros se retroalimentan e se necesitan. Está ese personaxe que levamos nós dentro moitas veces que duda moito, que é ese Pablo desmemoriado, que ten moito diálogo interno, que se busca constantemente a súa orixe e o seu sitio na vida, pero como nos pasa a todos en determinados momentos vitais, non? Entón temos máis marcado ese perfil no que buscamos ese espacio. Despois está ese Carlos que todos recoñecemos ou temos alguén cerca, non? Esa persona que se tuvo que crear a sí mismo e parece que anduvo, xa veu de volta do mundo e xa trae todo aprendido, pero no fondo necesita que alguén de vez en cando lle dé un cariño para sacar a súa, na intimidade, non? As agachadas, sacar a súa parte máis tenra, non? Está tamén o señor Antonio, que é unha persona que a min sí que é certo que me toca moito da parte da miña infancia, da aldea, non? Desa persona que non conoce o concepto de estrés, que non conoce as presas, que non conoce que ten esa tranquilidade, que está moi de volta na vida, pero que, como digo, tamén necesita dos outros, non? É como un bo mestre, sempre necesita un mal alumno, porque se non é capaz de retroalimentarse nin de seguir medrando, non? Necesita ter ese grano aí que lle está intentando dicir todos os días que non sabe todo, e el pues terá que, entre risas ou como sea, pero terá que ter esa muesca e retroalimentarse e dirá, pues, mellor é verdade, darlle unha volta e outra repensada e ir medrando ese personaxe, non? E despois está, pois o que decía, ese personaxe medio ficticio que é a psicóloga, na que realmente é máis un pouco ese propio Pablo buscándose a sí mesmo, non? E tendo eses diálogos internos que moitas veces tamén sufrimos nós, non? De falar con nos mesmos, e que a mí me gustaba reflexar de unha maneira absolutamente natural, o sea, me refiro que nin mellor nin peor, pero que moitas veces fuximos dela, pero que é super necesaria, non? Buscar ese diálogo con un mesmo, igual que fai el buscar un pouco o complementarse con resto das personalidades tan diferentes a dele e crear esa persona, non? Máis íntegra. Me recordaba un pouco quizá a Smorga, non? A eses 3 personaxes absolutamente disparatados que ao final, según vai transcorrendo as morgas, se dan conta de que se necesitan uns a outros, de que ao final se complementan, de que ao final se vacían un co outro, de que choran, de que se abrazan e de que ao final se van desmontando e van para a casa con algo aprendido, non? Pois era un pouco a idea que tiña a hora de facer eses personaxes, non? Non é que me basara nas Morgan ni moito menos, pero sí que me recordou a ela, non? Sí que é certo que hai algún libro que teño de referencia, cando me preguntan un pouco se hubo algún libro que me marcase a hora de tomar a decisión de escribir en este sentido ou non, e sí que é certo que recordo 3. O primeiro que recordo é a Neira Vilas con Balbino, non? E Memorias dun labrego, que foi un pouco o libro que me ensinou que se pode pensar en alto tal cual e transcribir en un folio que pasa na aldea, non? O sea, unha cousa, pois é o que falábamos antes, non? Esa sinxeleza aparente, que parece moi sencilla, que como vos está contando cosas moi banales, pero joder, que te está tocando constantemente, non? E que te está sentindo con él e que é capaz de contarche cousas drásticas e ti eres capaz de sacarlle ferro porque o acompañas e, bueno, pois foi un pouco quizá o que me deixou, o que me levou desde o principio, non? É certo que despois, cando fui un pouco máis adolescente, xa me gustaba máis, pois me seguía gustando a literatura galega, pero me gustaba máis un pouco ese descubrín Polaroid de Suso de Toro, non? E me parecía
ese caos punzante, esa cousa rara, ese, pois un pouco que dice o libro, non? Esa instantánea, esa metralleta que de repente cuspe o que lle pasa pola cabeza, sin xeito, e era un pouco como, joder, que parecía que todo valía, que dices, pois tamén se pode escribir deste xeito tan tolo, non? E recoñezo que nos últimos anos, no 2018 creo que saliu un libro que foi un pouco que lle deu forma a todo isto e que confirmou que me deu pé a escribir algo e a darlle un formato similar ao que ten isto, que foi dun autor que ni siquiera é recoñecido como escritor, sino como músico, que é Santi Balmes e El hambre invisible, non? Que para min foi un descubrimento ese libro e un atrevimento brutal por parte do autor, non? Ese atrevimento a desnudarse diante de todos, dunha persona pública que con fillos adolescentes e que decide sacarse de todo, abrirse en canal e decir, pois estes son todos os meus egos, os meus medos e como loitan entre eles. E ten pasaxes absolutamente desgarradores e atrevidos e brutales que rozan en algún momento esa punzada, non? De que me gustou ver que se podría chegar a ese extremo de desnudarse hasta ese punto e foi un pouco que me provocou a min de decir, joder, por que non podo unir a retranca que eu mamei de toda a vida e ese humor e esa forma de falar e esa forma de trasladar as historias que a mí me gusta, que é sencilla e que me leva a todos os lados, con eses momentos disparatados dunha Polaroid de Xosé de Toro, con un tema, como está tan en boga hoxe en día, como esa línea costumbrista de facernos reflexionar un pouquiño de por onde queremos ir na vida, non? Entón foi un pouco esa caixa de Pandora de, bueno, pues vou mesturar todo aí, vou axitar e a ver o que sai, non? E é certo que ao final, personalmente me quedei contento e me deu ese pulo a decir, joder, pues ahora xa que teño escrito e pasado a un PDF, pues quero velo feito libro, non? Recordo que unha dos primeiros mensaxes que mandei foi aquí hasta a librería por redes sociais e dixen, mira, metíme en este fregado, escribí unha historia e ahora non sei que facer con ela. É como... Entón me decían, bueno, pues o mellor tes a opción de falar con editorias pequenas ou incluso autoedición e decías, hostia, por ahora, sabes, te quedabas como dicindo, bueno, pues ahora habrá que ir para un lado, non? Pero xa que está, a ver a que darlle forma, non? E foi como xurdiu esta idea, non? E, bueno, un pouco... xa un pouco as dúas últimas preguntas que nos suelen facer, que xa son xente que vai nesa liña, que dice, joder, eu quero plasmar nun libro ou no que sea o meu momento creativo ou tal, sempre me preguntan dúas cosas e se ve a leguas que queren facelo, non? E é un pouco si planifico a hora de escribir esta outra segunda novela que estou escribindo, si a planifico ou si sae e tal. Teño que reconocer que me pasa un pouco como le dices, un caos con patas, o sea, non... Ojalá pudera... No momento que estaba escribindo pensaba en ese momento bucólico e que casi era de... Ese momento que casi rozaba con La Casa de Papel, non? Esa pizarra na que ti pos en un color o personaxe central aquí, e moitas flechas, e dices, pues, por aquí vai o desenlace... Creo que fixen un boceto nunha folla por aquelo de intenté quedar bucólico, sabes? Creo que... E non sei onde vai a folla, o sea, que o gallá, e probablemente, como decía outro día le dicía, se fora unha obra histórica, probablemente sí que hai que sentarse e darlle un formato e unha estrutura e tal, pero cando gustame pensar que non eres capaz de planificar as vísceras, é dicir, ti podes ter unha historia que contar e podes ter máis ou menos clara na túa cabeza por onde queres que vayan os tiros e como queres contala e demais, pero no momento que te posa a escribila é maravilloso ver como flúe, máis alá de que ti tiñas a estrutura pechada e que vai a ir por aí, non? E que ao mellor ti tiñas a idea de que iba a ir por aquí e de repente dices, no, e das por outra, e é fascinante, non? Esa sensación. Entonces, é certo que son un caos, en ese sentido, que non son capaz, e esta segunda, pois eso, xa levo máis ou menos 80 páxinas e teño clarísimo por onde vai a ir, pero non son capaz de escribir, e agora non vai pasar, o sea, como moito, me gustan os capítulos moi curtos e en un capítulo poño, en este capítulo vai pasar isto e isto e ao mellor nin pasa despois, empezo a escribir pero pouco máis, non teño esa capacidade de planificar e decir, pois vai ir por aquí, non sei, síntome como un pouco atado en ese sentido, non? E entonces chego á conclusión de que ao final entendo que as vistas van por encima, non? Cando as ganas poden as excusas é como dalle e vai por aquí e que sea o que sea, non? E xa un poquinho para rematar, tamén me preguntan a xente que está escribindo ao mellor algo e que o ten a medias ou que ten ese feixe de
post-it que son folios e que os xunta e quere facer algo, me decía, joder, pero canto tempo lle dedicas? Ou, digo, que es, no caso de esta en concreto, en 3 meses saliu. Teño a sorte tamén, como digo eu, de que non me dedico a isto, con lo cual non sinto ese aliento na nuca de ter que pechar algo en un plazo, entón é moito máis cómodo e agradable escribirlo, non? Pero aquí sí que caigo nun tópico que nunca pensei que fora certo, e é que a inspiración ven cando lle dá gana. Xa, e o mellor hai un día que tes todo o día libre para ti e dices, joder, que guai, se chove, teño un día estupendo, abro o ordenador e boa, e non sale nada, pero cando digo nada, nada, e escribes algo absolutamente convencido de que mañana o vas a borrar, porque non vale para nada, porque estás escribindo e dices, hostia, e hai outros días que o mellor é de noite e de repente encendes algo e dices, espera que boa, e la cagaste, o sea, decir, empeza a sair e empezas a ir, e de madrugada e tes que madrugar máis o día seguinte, pero é un pouco a sensación que falaba antes, non? O deixarte levar por contar algo que non é exactamente unha historia, sino que son as vísceras, é tan placentero que tes perfectamente clara a sensación en que as ganas poden as excusas e quitas o reloj e metes na mesita e dices, pues, xa me deitarei. E é super agradable ese momento, non? No que flúe esa historia, no que te das conta de que dices, joder, que con 4 cousas, cando te das conta levas un feixe de historia contada, non? E un pouco vai por aí, non? A miña sensación, a miña experiencia a hora de ler a novela, e o como lle traslado a xente o que hai dentro desas páxinas, non? Que para min é unha lectura sinxela, cómoda e curta, e que ao final pues, nos pasará a todos os que plasmamos algo en un folio, non? Que escribimos como nos gustaría ler a nós, e ao final pues, é un pouco esa lectura rápida que mantén non tensión, pero si mantén un fío relativamente tenso como para seguirche dando pé a que sigas lendo e que che agrade seguir lendo un pouco máis, e sobre todo o que máis me gusta deste tipo de historia como que hai aquí plasmada é que dé pé despois a unha reflexión, e en este caso sí que se produxo moito, non? Con xente coa que o leu que despois vai a falar conmigo e non falaba exactamente da historia en sí, non? Sino que falaba das conclusións que sacou da historia, e quizá o que máis me gustou de todo este proceso, non? Que cando a xente viña a falar comigo me preguntaba cousas, pero non exactamente cos personaxes, non? Sino como dicindo, oye, pero che pasou a ti, nunca che... Pues mira, a mí tamén me pasara, que non? E dices, bueno, pues conseguino. O sea, decir, ao final da igual como se chamen, da igual onde estén, o que intentaba era un pouco en tono de humor e en tono cercano que a xente pudera identificarse en algún momento, que se reíse de sí mismo en algún momento porque se vise identificado dicindo, joder, tal cual, o sea, e que o vise e que se reconocese e de que sea para sí mismo e que despois que sea capaz un pouco de sacar reflexións máis alá dos personaxes ou da historia que conte dentro dunhas páxinas que ao final é o de menos, non? Que o que pretendía, non? Entón, en ese sentido, a verdad que me sinto cómodo e agradable o que me transmiten, e espero que en esta que a segunda que xa vai en línea con esta que me pase absolutamente o mismo, ou polo menos que eu disfrute como disfrutei con esta. E, bueno, pola miña parte pouco máis que agradecervos esta, se tedes algunha pregunta, agradecervos este chaparrón de máis ou menos media hora e pouco máis. Sí. Me gustaría saber en este proceso de escribir qué es lo que has aprendido de ti mismo. Casi nada. Pois mogollón, pero mogollón, para min recordo que cando acabei falaba con unha compañera que tiña, bueno, si algún que publicou os libros sabrá que é máis doloroso velo publicado que escribilo, con diferencia de aquí a Lima e de volta, non? Entón eu xa ao final xa lle decía a esta compañera, tampouco teño moi claro que necesite velo físicamente, e me decía, sí, decía, de verdad que o proceso é tan brutal que sí, pode ser que complete, e é certo que cando ves, para que nos vamos a engañar, o sea, decir, o subidón de ego sona casi infantiloide, pero recordo que cando vi unha persona na playa lendo, joder, pues é un, sabes, é dicir, hostia, a playa levas a crema e a toalla e pouco máis. Cando levas un libro porque, bueno, ou porque che un calomar ou porque che gusta. Entonces foi como reconfortante, ¿no? Pero nada que ver co proceso de no que te vas dando conta de que te atreves a soltarte, a vaciarte, a darlle a volta sin
sin temor a que che digan, joder, pero hai moito de ti, sí, de ti, sabes? O sea, e a ver a capacidade ou a evolución que tú veches a hora de cando acabas e o lees, dices, joder, pues por a cuadriculado que eras, pues bastante flexible te volveches, ¿no? Entonces é un pouco como pechar ese círculo, como decir, joder, tiña, ao final sí que é certo que hai moita evolución miña dentro desas páxinas, ¿no? E un pouco verte reflexado é un pouco, pues, é casi como reafirmarte de que deches toda esa volta, ¿no? E como cando acabas de ler dices tú, pues sí, sí, o sea, te identificas como esa persona que se atreveu a darlle a volta ao calcetín, a verse desde outros puntos de vista, a abrirse e a compartilo con outra xente para que esa xente poda sentirse identificada e que depois cada un que faga o que queira con o que hai dentro, non? Pero que vexa que é unha opción como outra calquera, darlle a volta e reflexionar sobre o que decíamos, non? Había unha frase tamén estes días nas redes sociales que vin nun azulejo destes dos baños que poñía como poñía e si mañanas nunca algo así como dicindo queda moito xogo aínda, o sea, dalles voltas que queiras todavía, non? E si que o aprendín e vivín no proceso. Despois o post eu creo que xa un baño de ego, de joder que guai, no? Ese romanticismo, pero o proceso é moi diferente, o proceso saborealo, o velo publicado é o postre quizás, non? Pero outro é un subidón, o saboreas como un neno pequeno. Bueno, pois o dito, se non hai nada máis, moitísimas gracias por vir hasta aquí hoxe e por compartir este ratiño comigo e co pequeno libro.